cando eran máis sinxeros de gardar. Se recibías do niño e gardabas do frío. Os visitantes que non escollían quedar. Agora o lume queimou as súas vellas feridas. Xa só hai almas que vagan sen rumbo en paz. O derradeiro gral é un monte de pedra e algún santo que segue procurando alma. Aqueles menos agora xa non levan roda, nin sentimentos máis sinxeros de olvidar. Unha capela ben vale o seu prego en silencio. Se non fose porque a alma bate no chan.
cocinar, ¿eh?